Dende hai algún tempo a praza de médico de familia no Centro de Saúde de Xuño, que atende ademais de veciños deste núcleo a pacientes doutras parroquias como son Camaño ou Queiruga, non está a ser cuberta de xeito definitivo. O Sergas vai parcheando como pode e envía cada semana un facultativo diferente, o que provoca un serio malestar entre os usuarios. Temen que detrás de toda esta manobra este a intención de pechar o dispensario, o que se opoñen rotundamente, xa que a maior parte dos pacientes son xente maior, o que conlevaría un grave prexuízo para eles, o ter que desplazarse a outros lugares para seren atendidos. O BNG da localidade fíxose eco tamén deste problema, pedindo unha solución urxente, como reclaman os veciños. Non está a praza cuberta do médico de familia e ten que vir do Son ou de Portosín un médico a cubrila, non? Os usuarios están vendo últimamente que o horario das citas pois estáse postergando porque a praza está sin cubrir. O problema de non cubrir a praza de aquí de Xuño, pois os últimos médicos viron que as condicións laborais son pouco dignas, non? Unha acumulación de xornadas de traballo, non hai xornadas de descanso, entonces pois optan por outras prazas con mellores condicións. O feito de que o posto sexa coberto de xeito temporal por facultativos doutros centros de saúde do municipio, como é o caso de Porto do Son ou Portosín, non satisfai tampouco os nacionalistas, xa que conleva unha desatención dos pacientes destes ambulatorios. Lamentablemente, ayer en Portosín, non quero dicir que fora unha causa directa, pero vimos o falecemento, asistimos a triste noticia dun falecemento dun home por un infarto de miocardio. Non había médico en Portosín porque estaba cubrindo a praza deste centro de saúde aquí en Xuño. Son cousas que non quero dicir que sea unha causa directa, pero sí que é un agravante, non? De que tuveron que chamar o 112 o centro de saúde do Son e a súa vez desplazarse a Portosín porque ali non estaba cuberta a praza do sanitario, non? Non entendo moi ben cando o señor alcalde de Porto do Son, Luís Soujo, fai tanta publicidade con un novo centro de saúde e despois vemos que parece que non lle importa que o centro que temos, que non é un mal edificio, naturalmente, na miña opinión, está totalmente descoidado en servicios, non? Que hai unha falta de personal sanitario e realmente non é o edificio que nos vai a solucionar o problema, senón que son os medios que hai que dotar a este edificio.